Moi bo día, grazas por acompañarnos hoxe, malia a longuísima xornada de onte. Pois hoxe convocámosvos para falar das nosas propostas de resolución e para facer pois unha breve valoración do debate que vimos onte. O noso entender, onte asistimos ao derradeiro debate do Estado da Nación con Feijóo como presidente, 2 horas de discurso triunfalista, anuncios propagandísticos e, sobre todo, campaña electoral. E digo que o último porque temos o convencemento de que falta un ano para que a xeración que o Partido Popular expulsou deste país volva para gobernalo. Xente competente, comprometida, sen pechadas mochilas privadas como as que ten o goberno do Partido Popular. Feijóo onte falou moi pouco dos problemas do noso país, preferiu falar outra vez de Casado e de Sánchez, tratar de despistar. Tanto foi así que renegou de Casado, renegou do Partido Popular, é dicir, renega de si mesmo, un señor que leva toda a vida subido o coche oficial da man de Romai Becaría, que leva toda a vida formando parte de gobernos do Partido Popular, chega á Cámara e di que el ten moi pouco que ver con este partido. Podemos confiar nun presidente que renega do Partido Popular? Podemos confiar nun presidente que renega do seu pasado e do seu propio partido? A nos parecenos que non. Dende logo, motivos para renegar deste partido sobranlle, pero se a Feijóo lle sobra o Partido Popular, a Galicia sobralle o Partido Popular e sobralle Feijóo. Nas nosas 40 propostas de resolución tratamos de presentar unha iniciativa, unha alternativa política en clave de país, unha alternativa progresista feita dende abaixo, coas de abaixo e para as de abaixo, unha alternativa que fala de futuro e de esperanza, de vidas vivibles para todas as persoas. Como é evidente, non teño tempo para facer un repaso por todo o que se dixo onte, pero sí quería facer un inciso antes de entrar a explicar as nosas resolucións. Entre as moitas cousas bochornosas que escoitamos onte, escoitamos unha especialmente preocupante. O señor Feijóo chamou medidas demográficas ao que son claramente medidas de conciliación. Parece que a gran proposta en materia demográfica do goberno do señor Feijóo é a de sempre, que as mulleres nos poñamos a parir fillos e a coidalos. É escandaloso, impropio do presidente da Xunta de Galicia. As súas propostas fixéronnos dubidar entre a vergoña e a simple gargallada. Como se pode vir a un parlamento, a un debate desta relevancia, a defender como unha gran proposta para loitar contra a crise demográfica a cobertura dos parques infantís? Por favor, que falta absoluta de seriedade. Nos imos ser moi claras ao respecto. A gran medida para combater a crise demográfica chámase acabar coa fenda salarial. Acabar coa fenda salarial. Sobre isto, Feijóo non dixo absolutamente nada. Non teñe ninguna proposta nesta materia. E a segunda medida para loitar contra a crise demográfica chámase socialización do sistema de coidados. Neste senso, presentamos resolucións que agardamos podan contar co respaldo da Cámara. Como agardaríamos que poideran sair adiante as nosas resolucións en materia de dereitos e libertades, un asunto que nos preocupa especialmente vendo o momento regresivo que estamos padecendo no conxunto do Estado. Non hai máis que ver a foto do trío de Colón na que participou o señor Feijóo para entender do que estamos falando. Por iso, solicitamos que o Parlamento de Galicia inste a Xunta de Galicia a manifestar a súa oposición clara á lei Mordaza e á persecución penal da cidadanía que pacificamente exixe nas rúas que se respete o seu dereito a unha vida digna. Así mesmo, solicitamos que o Parlamento se comprometa a loitar contra o racismo, a xenofobia, a discriminación por orientación sexual ou identidade de xénero e contra calquera outra expresión de intolerancia. Semellante petición non debería ser necesaria expresala en democracia, pero os pactos irresponsables do Partido Popular co máis abxecto da extrema dereita española non nos deixa máis remedio que ser rotundamente claras ao respecto. Non imos tolerar nin o máis mínimo retroceso na defensa da igualdade das liberdades de todas as persoas. No que atinxa dereitos e liberdades, falamos tamén, insistimos tamén na necesidade de atender as lexítimas reivindicacións dos venres negros do persoal da CRTVG sobre o que onte Feijóo preferiu ironizar na Cámara. Un debate importante que atende a un dereito fundamental á información libre de toda a cidadanía.
Presentamos tamén iniciativas en materias de dereito á educación para blindar orzamentariamente este dereito, fixando nun 5% o PIB que se destina en 2022 e aumentando hasta o 7%. Pero en ensino queremos falar tamén de fin dos concertos. En primeiro lugar, do fin dos concertos machistas que segregan a nenas e nenos, pero tamén en avanzar medidas que permitan que os colexios concertados se integren na rede 100% pública. No ámbito da sanidade, demandamos exactamente o mesmo que as enfermeiras en loita, que as pediatras, que as xefas e xefes de servicio, que o persoal de ambulancia, que os propios e as propias pacientes. Exiximos que se dote os Sergas dos recursos necesarios para ofrecer a mellor sanidade posible, a atención médica que a cidadanía precisa, que se paralicen as privatizacións en curso e se actúe de inmediato para recuperar as privatizacións xa realizadas. Queremos tamén, por suposto, que o noso medio ambiente goce de boa saúde. Por iso presentamos unha batería de propostas medioambientais que van dende a necesidade de apoiar a folga climática convocada para mañá, como defender o uso 100% público, uso e xestión 100% público da auga, ou ampliar o territorio protexido e incremento de orzamentos para a xestión do mesmo. Queremos un medio ambiente saudable, que sexa por igual de todas e todos os galegos. Para conseguilo é preciso acometer un proxecto ambicioso de vertebración do territorio. Por iso, entre as medidas que levamos sobre esta cuestión, queremos destacar as demandas para que o Goberno acometa un plan para modernizar as infraestructuras ferroviarias e crear outras novas. E presentamos tamén, outra vez, unha iniciativa instando a concesión da AP9 para o público. Dende o Grupo Común da Esquerda sabemos que non é posible corrixir gran parte das desigualdades actuais nin moitas das carencias do mercado de traballo sen impulsar cambios profundos no marco institucional. Por iso defendemos a elaboración dunha estrategia galega para o emprego que conte con todos os axentes implicados, que permita combater os fraudes do marco de traballo, reducir a temporalidade, mellorar os salarios reais e loitar, dicía antes, activamente contra a fenda salarial. Para acadar estes obxectivos é necesario derrogar a reforma laboral do Partido Popular e, segundo, tamén a reforma laboral do Partido Socialista. Son necesarios cambios profundos no modelo productivo. Por iso, nas nosas propostas de resolución tamén defendemos a adopción de medidas para que a Xunta de Galicia aposte por unha transición ecolóxica xusta, unha economía máis respetuosa coas persoas e co medio ambiente e que non deixe a ninguén atrás. No que respecta á mocidade, a Xunta de Galicia debería esforzarse en devolverlle as expectativas e oportunidades que lle arrebatou durante esta década de goberno. A ausencia de expectativas, a falta de traballo, obrigounos a emigrar, como xa se fixera en séculos pasados. É tempo de volver, é tempo de falar dun plan de retorno, tempo de dar respostas á mocidade que temos no Reino Unido, ameazado polas consecuencias do Brexit aos que a Xunta de Galicia está desatendendo. Para que a mocidade galega poda volver, propoñemos que a Xunta implemente tamén medidas que contribúan á xeración de actividade económica, como un plan de reactivación industrial que poña freo de valo dramático na industria, que aposte pola I+D+I, duplicando os recursos que destina o noso país á investigación. Xa para ir rematando, co xeito de garantir o autogoberno, propoñemos tamén a reformulación do modelo de financiamento para acadar un modelo que outorgue ao noso país máis autonomía, máis capacidade normativa sobre os tributos cedidos, o cumprimento do principio de lealdade institucional e unha configuración que remate coas inequidades do modelo actual, tanto entre os distintos niveis de administración como entre as persoas que residen nos distintos territorios. Unha reforma que permita tamén a actualización e liquidación das entregas a conta para que sexan automáticas e non vivamos esperpentos como o presente. Presentamos tamén unha resolución para a elaboración dun plan integral de recuperación da memoria histórica democrática para ter por fin xustiza, memoria e reparación. Outras iniciativas en materia de lingua para acreditar, para garantir este dereito fundamental ameazado hoxe neste país, toda vez que as escolas, digo, a Real Academia Galega, actúan como un axente desgaleguizador, cumprimento da lei da Paz Andrade e inclusión na CLP. Unha serie de resolucións que tedes en papel e podedes consultar polo miúdo, que entendemos son eco das demandas que fai toda a xente que está fora, que cada día nas rúas, nos traballos, nos seus fogares, en todas partes fan deste un país mellor, dende abaixo, coas de abaixo e para as de abaixo.
A nos preocupanos moitísimo que a gran proposta en materia económica de Feijóo sexa fiar todo o desenvolvemento económico galego ao milagre do Xacobeo. Non podemos aspirar milagres senón un cambio profundo. Preocúpanos que toda a política do Xacobeo se base nunha política espectáculo e nunha política de desarrollismo turístico propia dos anos 60, que só se basa en que veña máis xente de fora a gastar o seu diñeiro. A nosa proposta para o Xacobeo ten máis a ver coa conservación, a protección e o garante do patrimonio para as xeracións do futuro. Tratarán de utilizar a cita de mañá para visualizar ante a cidadanía que hai unha alternativa real ao goberno de Feijóo, digo, nas negociacións destas propostas de resolución, que se visualice que hai dous modelos, o de Feijóo e un máis consensuado entre os diferentes partidos da oposición. Nestas horas teremos que dialogar co resto dos grupos, pero non teño dúbida, non poidemos ler aínda as resolucións polo miúdo dos restantes grupos da oposición, pero non hai dúbida que seguro que coincidimos en asuntos fundamentais que permitan sentar cales son as liñas básicas dun proxecto progresista para Galicia.